Tres serán novamente as liñas de subvención para este ano. Por unha banda, as de gasto corrente e participación en probas deportivas ou para a organización de eventos, as destinadas ao deporte adaptado, ás que este ano se dedica unha partida orzamentaria para financiar a aqueles deportistas ou clubs que participen en competicións de deporte adaptado. E por último, as axudas nominativas para o financiamento de melloras e mantemento de instalacións deportivas para aqueles clubs que dispoñan de instalacións propias e non fan uso das municipais. Facemos unha proposta de incremento en máis de un 30% nas distintas subvencións no ámbito do deporte, tanto no ámbito das nominativas, que van vencelladas precisamente a aqueles clubs que teñen unhas peculiaridades especiais á hora de facer a súa actividade deportiva no noso concello, pero tamén é importante que incrementamos a bolsa general das nominativas, tamén das subvencións ordinarias de concurrencia competitiva en máis de un 30%. Unha proposta que estaba totalmente estancada nos últimos anos e que en este momento queremos darlle un empuxón ao deporte municipal. Este ano teránse en conta tamén varias necesidades excepcionais, como é o caso dunha embarcación para o Club de Remo, un barco dragón para o Club de Piragüismo ou a compra dunha bicicleta adaptada. Tamén levamos axudas para a adquisición de material, como pode ser unha traíña do Club de Remo de Cabo de Cruz, como o dragón para o Club de Piragüismo Rías Baixas, e tamén unha axuda para o boirense que está recabando axudas para a compra dunha bicicleta, Carlos Mora, non?